moi bo día. Señorías, a información veraz é un dereito fundamental e unha peza clave para ter unha sociedade libre e democrática. Pero día tras día o que nos atopamos son exemplos de manipulación informativa na radio e na televisión de Galiza que están literalmente secuestradas e convertidas no aparato de propaganda do Partido Popular. Moi singularmente, señor Feijóo, convertidas nunha especie de botafumeiro 4.0 da súa figura. E as primeiras en denunciar esta situación son as propias traballadoras e traballadores dos medios públicos que cos seus venres negros están protestando contra unha TVG convertida nun cortijo do Partido Popular e da dereita máis rancia que acabamos pagando todos os galegos e galegas, porque a CRTVG pagámola todos os galegos e as galegas, 100 millóns de euros. A situación nos medios públicos é moi grave. En primeiro lugar, incumpren a lei e vulneran a función de servicio público e, pola contra, o que vemos é como crean unha realidade paralela a medida das necesidades propagandísticas do Partido Popular e que, ademais, dá unha imaxe desfasada e folclórica da realidade deste país. Señor Feijóo, a Galicia de hoxe vai décadas por diante da imaxe que proxecta a súa TVG. Pero hai máis cousas que falar no capítulo da manipulación informativa. Hai que falar do apagón informativo nas cidades, coa supresión dos informativos locais na radio pública, e hai que falar da dimisión dun presentador e dunha presentadora do telexornal precisamente para denunciar a manipulación informativa. E a vostede isto parécelle presentable? Parécelle presentable que a dirección da Corporación da Radiotelevisión de Galiza, esa que vostede nomeou a dedo, teña unha sentenza que a condena por vulnerar o dereito á folga dunha traballadora o pasado 8 de marzo? Parécelle presentable que esa mesma dirección que vostede nomeou a dedo dera instrucións para que no tema da Gürtel a noticia se reducira a 40 segundos? E teño que dicirlle que teño aquí unha dúbida, non sei cal é a lógica que está detrás deses 40 segundos. É unha homenaxe aos 40 días que durou o diluvio universal, é unha homenaxe aos 40 días que pasou Xesús no deserto, ou é que quizáis falloulles aí o subconsciente e alguén dixo Pepe e Gürtel, Alibaba e os 40 ladróns. Señor Feijóo, sen medios públicos e veraces non hai democracia real. É o momento de devolverlle a radio e a televisión pública aos galegos e ás galegas. Desde o BNG propoñémoslle un acordo para acabar cos nomeamentos a dedo e poñer en marcha, con un acordo neste Parlamento, un concurso público para nomear a dirección da Corporación da Radio Televisión Pública para que o que conten sexan o mérito e a capacidade e deixe de contar e deixe de ser designacións dixitais. Señor Feijóo, de vostede depende devolverlle o mando aos galegos e ás galegas. Señor Feijóo, voulle dar a razón nunha cousa. Eu leccións de manipulación non lle podo dar ningunha. Vostedes dánnolas todos os días no telexornal e na radio pública deste país. É vostede un xenio e, desde logo, non son nós estamos denunciando a manipulación, é que, señor Feijóo, a están denunciando os traballadores e as traballadoras da Compañía da Radio Televisión de Galiza. Señor Feijóo, é a primeira vez na historia da televisión que dimiten, porque non foron cesados, señor presidente, dimitiron 2 presentadores do telexornal para denunciar a manipulación e as presións a que están sometidos. Por lo tanto, vostede pode vir aquí a facer un novo exercicio de escapismo, pero sabe realmente que hoxe ten os medios públicos literalmente secuestrados. E fíxense se é así, que a pesar do que vostede nos di hoxe, o certo é que a audiencia da televisión galega baixou desde que vostede chegou á Xunta de Galiza. Por algo será, señor Feijóo, que os galegos e galegas buscan información noutros medios. Por lo tanto, nós hoxe o que estamos planteando é un debate sobre un feito gravísimo nunha democracia e é que ter instrumentalizados uns medios públicos e con vostede incumprindo unha lei
que votou neste Parlamento e que se salta absolutamente día sí e día tamén. Por iso nos hoxe, señor Feijóo, a marxe de denunciar o que está pasando nos medios públicos, o que queremos é poñer sobre a mesa propostas. Propostas como que deixemos e apartemos a CRTVG dos nomeamentos a dedo, que poñamos en marcha un concurso público para nomear a toda a dirección da Compañía da Radio Televisión de Galiza. Ten vostede simplemente que decir se está de acordo ou en contra. Ten unha lei na que se recolle un estatuto profesional, os consellos de redacción, 7 anos onde nada desto se implementou na TVG, porque son elementos que impiden que se poda facer presión sobre os traballadores e traballadoras, e vostedes tampouco queren que isto se poña en marcha nos medios públicos. Mire, señor Feijóo, este é un tema importante e gravísimo que está pasando neste momento na radio e na televisión de Galiza, que é de todos e de todas, non o aparato de propaganda do Partido Popular, e nós o que lle exiximos son compromisos no que depende de vostede, sí ou non a un concurso público para designar a dirección da CRTVG, sí ou non a posta en funcionamento de inmediato dos consellos de redacción, e sí ou non o estatuto profesional. É moi simple, se a resposta é que non, o que vostede nos está dicindo é que quere seguir tendo na súa man o mando da TVG, e iso é unha fraude democrática, señor Feijóo.